Saúdos, benvidos, son estes días de compras compulsivas, non lles conto nada novo, pero hoxe imos plantexar unha alternativa responsable e solidaria, e para eso está con nós Olga Pastor. Benvida, Olga. Moitas gracias, hola. Vamos a falar dunha proposta da que detrás atopamos a Frenética Lab e alguén máis, que é un mercadiño solidario este domingo, día 21. Contame un pouco. Estamos implicados, xuntámonos dúas editoriais vencelladas co mundo da arte, que somos Saurobooks e Frenética Lab. Estamos as dúas editoriais pequeniñas na mesma rúa, no barrio do Couto, en Antonio Puga, e xuntámonos para implicar a todos os artistas da contorna, facer un mercado para reunir fondos para familias en Gaza e Cisjordania. Pensamos que, xa que estamos tan habituados a gastarnos os cartos nestas épocas navideñas para facer regalos para os nosos seres queridos, pois que mellor que, ademais de facer ese regalo, ese cariño, enviar tamén estas doacións, este diñeiro, pois a familias que realmente están pasando moi mal na franxa de Gaza. Vai ser este domingo, 21, na rúa Antonio Puga número 5, vamos a estar pola mañá e pola tarde, de 11 a 2 e de 5 a 9 da noite. Como xorde esta iniciativa? Pois, bueno, hai 2 anos que esta situación ven dándose en Gaza e Cisjordania, aínda que vende moito máis atrás, a parte máis crítica está sendo agora, estamos vendo un xenocidio en directo e sempre toda a xente pensa pois que podemos facer desde aquí, porque a impotencia é moita. Entón, bueno, cando acabou a iniciativa de estudos abertos, hai pouco tempo, hai menos dun mes, pensamos que o local de Frenética, que case sempre está cerrado ao público porque non é un local comercial, que podíamos aproveitalo para facer este tipo de iniciativas. E collemos o relevo dun colectivo que hai en Allariz, que levan 2 anos enviando diñeiro a familias palestinas. É un colectivo de xente humilde, que simplemente é co afán de colaborar. Familias de a pé. Sí, familias totalmente normais que dixeron temos que facer algo polo que está pasando. Así que, bueno, teño que nomear a Miriam Campomar, que é o corazón e o cerebro de esta asociación de Allariz, que comezou facendo pequenos eventos e están enviando mes a mes diñeiro a estas familias que teñen apadrinadas. Entón, collemos ese relevo de colaboración, entón o diñeiro recadado para neste evento que estamos facendo vai ir a través desta asociación para familias palestinas en estado de necesidade. Non é a primeira vez que fan, teñen xa un canal a través do cual poden mobilizar. Sí, o parecer foi moi difícil, porque primeiro contactaron con ONGs, non lles aseguraban que o diñeiro fose chegar directamente a Gaza, despois, bueno, mediante a colaboracións duns xornalistas e un profesor da Universidade de Santiago que é palestino, comezaron a ter contactos directos ali e o diñeiro vai directamente a través de ingreso no banco, de orden de pago no banco, e aínda que perde ese diñeiro polo camiño, asegúranse de que chegue. Bueno, pois mes a mes van dando diñeiro a estas familias, este diñeiro son utilizado para paquetes de comida, potabilización de agua, bueno, demais cousas que a comunidade ali necesita, están en primeira necesidade. Cousas básicas nas que aquí moitas veces non nos paramos a pensar do valor que teñen. Exactamente, agua.
Os nenos son nenos en todas as partes do mundo. Exactamente. Eu decía ao principio que son as épocas nas que compramos compulsivamente, sen mirar, sin organizarnos, a maioría non fai nin presupuesto, saímos e o tolo. Isto é unha iniciativa que nos propón pararnos, deternos un pouco, pensar, reflexionar e saber onde vai os cuartos que estamos gastando tamén. Exactamente. Hai implicados moitísimos artistas da contorna. Estou realmente conmovida por como todos ningún dixo que non. Demos un aviso, todos os que nos coñecemos personalmente dixeron, por suposto, deron o seu traballo gratis para nos poder vender e enviar o diñeiro íntegro. Son artistas ourensáns, de Allariz, incluso xente de Coruña. Estamos de verdade moi agradecidos e conmovidos. Ademais de arte, porque hai moito, bueno, hai pintura, hai escultura, hai obra gráfica, deseños, e tamén hai libros, por suposto, porque, bueno, somos as dúas organizacións, somos editoriais, entón tamén hai libros. Hai un libro en concreto que é de Sauro Books, de Adriana Pérez e Alfonso Rodríguez, que se chama Balada do Exilio, que xa ten recadados máis de 2.000 euros para Palestina. É un libro completamente solidario. O autor é Xulio Dizneira e está interpretado, é un poema, e este poema está interpretado por moitos artistas tamén da contorna. Creo que ten xa máis dun aniño este libro e tamén estará, por suposto, á venda no noso mercado. Contanos un pouco que nos podemos atopar. A que artistas ourensáns, por exemplo, podemos atopar ali? É que se nomeo a un, teño que nomear a todos. Entón, creo que eso podedes velo nas redes. Vale, para todos os gustos. Exactamente. Falas de redes, onde temos que consultar? Nas redes de Frenética Lab e de Sauro Books. Hai arte para todos os gustos, hai desde pequenas ilustracións hasta obra pintórica, hai tanto abstracto como figurativo, hai libros de diversas temáticas, hai poesía, hai narrativa, hai incluso ensaio feminista. Estarán presentes algunhas familias palestinas que temos aquí en Ourense, da contorna. Tamén haberá unha mesa informativa do colectivo BDS, Boicot, Desinformación e Sancións, un colectivo que ten información de primeira man sobre todo o que está acontecendo na Franja de Gaza, as empresas que colaboran co xenocidio, un colectivo horizontal, non violento e internacional. En Galicia temos representación e pareceunos importante que estivesen ali para que a xente poda preguntar o que sexa, tanto a nivel de como está Palestina como de que podemos facer desde aquí. De momento podemos visitar ese mercadiño, recordamos, é o domingo, día 21, temos todo o día porque se pode ir pola mañá, pola tarde, dar un paseo, mirar o que hai e seguro que atopamos algo que nos enganche. E a precios populares, é moi importante. Tamén quero recalcar a importancia de regalar arte, porque regalar arte é regalar humanidade, é regalar filosofía, é regalar o noso presente. É tan importante regalar unha obra de arte, aínda que sexa pequeniña, como un libro. É igual de importante. Quero que a xente o saiba isto. Quedámonos con esa reflexión. Olga, moitísimas grazas por acompañarnos hoxe, por amosarnos que hai propostas nas que, merece a pena pasarse por ali, visitalo e despois cada un que decida. Moitísimas gracias por ternos aquí, a todos. A todos vostedes tamén, moitísimas grazas por estar un día máis aí.